Día Mundial contra o Cancro, dándolle visibilidade a esta doenza. A importancia de contar con recursos para investigar esta enfermidade protagonizou a xornada na comarca, onde houbo diferentes actos para conmemorar esta data. O 4 de febreiro é o Día Mundial contra o Cancro, data que ano a ano se destaca pola gran presenza que ten esta enfermidade na sociedade. Os últimos datos refliten que a mortalidade estáse a reducir, incrementándose a supervivencia. Unha das razóns é a investigación, os avances feitos neste eido, algo que destaca a Asociación Española contra o Cancro. A nosa pedra angular, o que nos fai traballar arreo día a día, é intentar conseguir financiamento para os distintos proxectos de investigación que a ECC ten en marcha e que queremos seguir aumentando. Estamos contentos de que os nosos becarios reciban financiamento para poder investigar, porque sabemos que aí está a posibilidade de atopar unha cura para determinados cancros que son moi agresivos. Esta semana nos medios saleu o doutor Mariano Babacid presentando un estudio acerca do cancro en páncreas, que é un dos máis que ten o índice de curación máis baixo. Destacou a importancia de investir nas investigacións, clave o igual que a prevención para incrementar a supervivencia das persoas afectadas por cancro. Aí seguimos traballando día a día, sabemos que a cidadanía nos apoia, nos acompaña, esa é a forza que temos a diario para que sabemos que, según as previsións o ano que ven, a incidencia en cancro seguirá subindo, por desgracia, pero vamos a ver o vaso medio cheo e pensar que se sube a incidencia tamén vai a subir o porcentaxe de curación. A Xunta Local de Ribeira da Asociación Española contra o Cancro conmemorou hoxe o Día Mundial contra o Cancro con diversas actividades. Esta tarde montaron unha mesa informativa na Rúa Galicia e alumeuse o cruceiro da saúde coa cor verde para lembrar a todos os pacientes e familias que están a sufrir esta enfermidade. Mañán ás 5 da tarde na aula polivalente do auditorio de Ribeira. Dende aquí quero agradecer a disposición do Concello de Ribeira a cedernos as súas instalacións. Tenemos unha charla sobre testamento vital. Unha charla moi demandada por profesionais e pacientes, porque é un momento complicado da vida. Consideramos que esa información é moi relevante. As ponentes da charla serán as traballadores sociais, a nosa traballadora, a traballadora do Hospital do Barbanza e a traballadora do Centro de Saúde. E, ademais, levaremos unha testemunha dun paciente que fixo o testamento vital. O venres dará comezo a campaña La compra de tu vida, na que colaboran cos supermercados da cadea Gadisa en Ribeira. Tanto o Gadis do Centro como o supermercado Gadis Hiper colaboran ca Asociación Española contra o Cáncer dende o 6 hasta o 15 de febreiro. Os clientes dos supermercados que o desexen, a hora de pagar, poden decir, pois, dende 1 a 99 euros, sumaráselle o donativo que eles consideren oportuno na súa compra. Quedará reflexada na súa factura, no seu ticket de compra. Agradecemos de antemán a boa disposición da cadea de Gadis e dos seus responsables e tamén de todos os pacientes e clientes de Gadis, que seguramente que conseguiremos moi boa recaudación. A fin de semana tamén se impulsa a campaña Brazaletes de Esperanza. Equipos e clubs da localidade lucirán este lazo nas súas competicións e adestramentos e como colofón a esta serie de actividades para dar visibilidade á enfermidade. Este sábado, día 7, celébrase a Galia Solidaria Mi Marte. Será a 7 no auditorio, o Non estamos tolas. Xa se estrenou en outros sitios, pero esta función en particular terá un final diferente, unha composición diferente, un pouco máis desternillante, en palabras da propia directora Tania Fuego, e as entradas están todas vendidas para a función das 7. E levamos xa esta semana vendendo as entradas das 9:30, que teñoas por aquí, para as 9:30 a segunda función. Sabemos un pouquinho tarde para febrero, pero que non tiñamos a disposición outros horarios. Entón, ánimo a todo o mundo a mercar. As entradas costan 5 euros. Todo recaudado nesta gala solidaria e na campaña La compra de tu vida irá destinado á investigación. A Sociedade Española de Oncoloxía Médica estima que este ano se detectarán 301.884 novos casos de cancro, pero recorda que a supervivencia multiplicouse nos últimos 40 anos
grazas á prevención, o diagnóstico precoz, os avances terapéuticos e a reducción do tabaquismo.